Cuba, a maior ilha do Caribe, é muito mais do que apenas um destino turístico. É uma nação como uma alma profunda e uma história que ressoa globalmente, carinhosamente conhecido como o Jacaré Verde, por sua silhueta estendida sobre o mar azul turquesa. Esta nação cativa pela sua beleza natural e complexidade social e política. A influencia cultural de Cuba no mundo é imensa, inversamente proporcional ao seu tamanho geográfico. É o berço de géneros musicais contagiantes como son e salsa, lar dos mellores charutos, apreciados por coñecedores do mundo todo e guardián de unha colección impresionante de carros americanos clásicos da década de 1950 que se tornaron un símbolo icónico da illa. Curta, inscreva-se e compartilhe. Vamos começar. No entanto, Cuba tamén é unha nación forjada na resistencia. Súa historia é marcada por séculos de colonialismo español, unha revolución que transformou radicalmente súa estrutura e repercutiu no cenario geopolítico global, além de décadas de isolamento político que moldaron a resiliencia e a engenhosidade de seu povo. É un país onde a música melancólica se mistura con unha arquitectura desbotada, mas majestosa, e unha energía humana indomável que se manifesta en cada esquina. En Cuba, o pasado non é unha mera memoria estática, mas unha danza vibrante que é vivida e celebrada no presente, unha interación constante entre o que foi e o que é. A geografía de Cuba é surpreendente e diversificada, contradicendo a idea superficial de que é apenas un destino de sol e praia. A illa principal, con seu característico formato de jacaré, se estende por máis de 1.200 km del este a oeste, ofrecendo unha variedade de paisaxes que van desde cadeas de montañas escarpadas até vales férteis e pántanos intocados de importancia ecológica global. A espiña dorsal de Cuba presenta diferentes regións geográficas. A oeste fica o Vale de Viñales, declarado Patrimonio da Humanidade pela UNESCO. Esta paisaxe kárstica é surreal e de beleza incomparável, con formações calcárias planas coñecidas como mogotes, surgindo abruptamente dos campos de tabaco avermellados, criando un cenario de cartón postal. O mellor tabaco do mundo é cultivado aquí usando métodos tradicionais. No centro do país érguese a Serra do Escambray, unha cordilleira de vegetación exuberante que serviu de refugio para rebeldes e foi palco de importantes eventos históricos. Oferece oportunidades para ecoturismo e camiñadas. Por fin, no leste, a Sierra Maestra é a cadeia montañosa máis alta e extensa de Cuba, coroada pelo majestoso Pico Turquino, o ponto máis alto do país. Este foi o escondrijo icónico e base de operacións de Fidel Castro e seus revolucionarios durante a luta armada, un lugar repleto de historia e simbolismo para a nación. A costa cubana é adornada con algunhas das praias máis bonitas do mundo. Varadero é a máis famosa e desenvolvida, unha península de 20 km de areia branca inmaculada que se estende até o Atlántico, ideal para turismo de masa. No entanto, os callos do norte, como Cayo Coco, Cayo Guillermo e Cayo Santa María, oferecen paraísos aínda máis intocados e exclusivos, con aguas azul turquesa e recifes de corais vibrantes. Esas illas son conectadas á illa principal por enxeñosas estradas construídas sobre o mar que son obras de enxeñaría notáveis. Ao sul da provincia de Matanzas, a península de Zapata é a maior área húmida do Caribe. Este vasto pántano é unha reserva vital da biosfera, lar do crocodilo cubano, especie ameazada de extinción, e un santuario para millóns de aves migratorias, o que o torna un paraíso para observadores de pásaros e amantes da natureza. A cultura cubana é unha das máis vibrantes e influentes do mundo, un caldeirón afrocaribeño que moldou e enriqueceu a música, a danza e a arte ao redor do mundo. En Cuba, a música transcende o mero pasatempo ou entretenimento. É o propio ar que respiramos, unha parte intrínseca e onipresente da vida cotidiana. Ela é ouvida en cada rúa, en cada casa, en cada celebración. É o berço do son cubano, considerado a raíz da salsa, con súa fusão característica de elementos africanos e españois, do elegante danzón, do energético mambo, do rítmico cha-cha-cha e da apaixonada rumba. A trova, música de cantor e compositor con letras poéticas e compromiso social, ocupa un lugar especial no corazón cubano, con figuras icónicas como Silvio Rodríguez e Pablo Milanés, cuxas canções son hinos para varias gerações. A religión en Cuba é un fascinante amálgama de crenzas, un reflexo de súa historia complexa. Embora o catolicismo teña sido a religión imposta durante o período colonial, a fe máis profundamente enraizada praticada na vida cotidiana é a santería, tamén coñecida como regla de Ocha. Esa religión sincrética funde as crenzas iorubás da África Occidental, trazidas pelos escravos, con os santos católicos, onde os orixás, divindades do panteón iorubá, son venerados por seus equivalentes católicos. Esa mistura cría unha rica tradición de rituais, cerimonias e festividades que son unha parte vital da identidade cubana. Alén diso, Cuba é unha potencia mundial no ballet clásico, recoñecida pela excelencia de seus bailarinos e pela originalidade de súa escola. O Ballet Nacional Cubano, fundado pela lendaria Alicia Alonso, é recoñecido internacionalmente por súa técnica impecável e estilo apaixonado. A cultura cubana ten imenso peso intelectual e artístico, do poeta
Ensaísta e herói nacional José Martí, cuxo traballo e pensamento aínda inspiran os ideais de independencia e xustiza, ao realismo mágico de Alejo Carpentier, que explorou o real maravilloso da América Latina, e ao traballo innovador de Wilfredo Lam, que fundiu o surrealismo europeo con o simbolismo afro-cubano, a arte e a literatura cubanas son unha proba da creatividade e da profundidade de seu povo. Curta, inscrevas e compartille. A vida cubana é marcada por un forte senso de colectivismo, enxeñosidade incomparável e un profundo calor humano que se manifesta nas interazóns diarias. O costume máis arraigado e esencial de Cuba é a capacidade de resolver. Debido a décadas de escasez de materiais e ao embargo o bloqueio económico dos Teponperimasi, coñecido en Cuba como embargo, os cubanos se tornaron mestres da inventividade e da adaptabilidade. Eles son capaces de consertar o irreparável, improvisar solucións creativas para desafíos cotidianos e criar máxica con recursos limitados. Iso é particularmente evidente nos almendrones, os icónicos carros clásicos americanos da década de 1950 que continúan a circular nas rúas cubanas, non apenas como reliquias do pasado, mas como un testemunho vivo da enxeñosidade mecánica dos cubanos e da capacidade de mantelos funcionando con pezas adaptadas e reparos caseiros. O dominó é o pasatempo nacional non oficial, unha actividade social por excelencia. En cualquier varanda, parque, café ou esquina de bairro, você encontrará grupos envolvidos en xogos barullentos e apaixonados, batendo hábilmente súas pezas na mesa. O tabaco cubano, por súa vez, é universalmente considerado o mellor do mundo. Fumar un charuto non é apenas un ato, é un ritual complexo e unha arte. A cultura que envolve o plantío, especialmente en viñales, a secagem das follas e o enrolamento, feito á mão por torcedores, é unha tradición antiga que é parte integrante da identidade cubana e unha fonte de orgullo nacional. A culinaria cubana é crioula, unha deliciosa fusão de influencias españolas e africanas, caracterizada pela simplicidade, pelo uso de ingredientes frescos e por un sabor profundo e reconfortante. Ropa vieja, o prato nacional por excelencia, é carne desfiada codida lentamente en un mollo rico feito con tomates, pimentóns, cebolas e especiarías. Moros e cristianos, o nome poético do tradicional acompañamento de feijón preto cocido con arroz branco é un pilar indispensável da mesa cubana. Tostones, ou chatinos, son fatías de banana da terra verde fritas, achatadas e fritas novamente até ficaren crocantes e douradas. Ajiaco é unha sopa ou ensopado espeso e encorpado, preparado con unha variedade de vegetais de raíz, tubérculos e diferentes tipos de carne. Por fin, Cuba é o berço de cócteis mundialmente famosos que conquistaron paladares en todo o mundo. O refrescante mojito e o requintado daiquiri, ambos inmortalizados pelo escritor Ernest Hemingway durante súa estadía na illa, onde os apreciou en bares icónicos como La Bodeguita del Medio e El Floridita. Cuba ofrece unha variedade de destinos que cativan todos os tipos de viaxantes. Habana Bella, o corazón histórico e colonial da capital. Declarado Patrimonio Mundial da UNESCO, é un museo vivo da arquitectura barroca e neoclásica. O Malecón, súa famosa muralla costeira, é o sofá da cidade, onde moradores e visitantes se reúnen ao pôr do sol. Trinidad é outra joia colonial perfeitamente preservada, tamén Patrimonio Mundial da UNESCO, unha cidade onde o tempo parece ter parado no século XIX, con súas rúas de paralelepípedos e a inconfundível música ao vivo na Casa de la Música. O Val de Viñales é a paisaxe máis espectacular de Cuba, un destino idílico para os amantes da natureza e da cultura rural, ideal para camiñadas e visitas ás plantacións de tabaco. Cienfuegos, coñecida como a Pérola do Sul, se destaca por súa influencia arquitectónica francesa única e un centro urbano organizado e elegante. Para turismo de sol e praia, Varadero é o destino máis desenvolvido, en cuanto aos callos como Cayo Santa María ou Cayo Coco. Son opcións ideais para unha experiencia máis intocada e exclusiva, con súas aguas cristalinas e recifes de corais. Cuba é unha terra de sorpresas e peculiaridades, é o lar do zunzunchito, ou páxaro voador, o menor páxaro do mundo, cuxo tamaño mal excede o de unha abella. O famoso escritor americano Ernest Hemingway viveu en Cuba durante 20 anos na súa casa Finca Vigia, período prolífico en que escreveu obras primas como O Velho e o Mar. Cuba é famosa por súa Diplomacía Médica, un programa internacional que envía equipes de médicos e enfermeiros para países en desenvolvimento e áreas de desastre ao redor do mundo, fornecendo axuda humanitaria. Durante décadas, Cuba operou con un complexo sistema de moeda dupla, QUPE e CUQUE, un sistema que foi unificado en 2021. Por fin, Cuba é un dos dois únicos países do mundo, o outro é a Corea do Norte, onde a Coca-Cola non é vendida oficialmente debido a razóns políticas e económicas decorrentes do embargo do Shichiroshiro. Cuba é un país de beleza inesquecível e complexidade de cortar o corazón, un lugar que invariablemente provoca reflexión e deixa unha marca profunda. Seu maior patrimonio non está apenas en súas praias paradisíacas,
em suas paisagens naturais majestosas ou em seus carros clássicos icônicos, mas em seu povo, educado, orgulhoso, incrivelmente resiliente e com um calor humano que derrete qualquer barreira. Apesar das dificuldades e desafios diários, os cubanos demonstram um espírito inquebrável, uma alegria contagiante e uma profunda capacidade de compartilhar o pouco que têm. Visitar Cuba é como entrar em um túnel do tempo, uma experiência que comove, frustra, surpreende e cativa em igual medida, deixando uma marca indelével na alma de cada viajante que ousa explorar esta ilha caribenha. É uma jornada não apenas para um destino, mas para um modo de vida, para uma cultura que persiste e se reinventa a cada amanhecer. Curta, inscreva-se e compartilhe. Até a próxima!